Ola, nenos e nenas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... Vai a perrencha, de Mirel de Aláns, da editorial Corimbo. Hoxe Roberto pasou un día moi malo. Quítate as zapatillas de tenis. Di seu pai. Aí van! Hoxe para cear hai espinacas. Estás de broma? Sube ao teu cuarto. Baixarás cando te calmes. Non creo. Xa arriba no seu cuarto, Roberto nota unha cousa terrible que sobe, ata que... Sae de golpe. Ola. Que queres facer? Todo o que ti queiras. Vale, empezaremos por aquí. ¡Hop! Non me gusta este cobertor. E saíu voando con todos os almohadóns. Esta mesita de noite. A lámpada! Parvo, ese é o meu camión preferido. Que te fixo este bruto? Non te preocupes, agora te amaño. E ti fora, animal! Ai, a miña lampadiña. Agarda que te poño ben. E a miña almohadiña toda liada. É o meu libro preferido, todo enrugado, pobriño. Bueno, así está mellor. Estás aí, ven que te atrape. Ala, a caixa é quietiña. Papá! Quedou sobre a mesa. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.